embalse de levan gastado pois, 2 e pico, 3, vemos que a solución non sirveu de nada, nin aquí queremos as bateas estas de eucalipto, nin a próxima construcción da nova captación que van a facer en Caldas, que tampouco creemos que solucionen o problema, de feito nos xa presentamos alegacións que foron desestimadas no seu momento, porque se había construído outra vez a nivel do río e demais. E logo, pois estamos un poquinho especialmente afectados no Concello de Caldas polo tema da depuración de agua, que estamos, os veciños de Caldas teñen que soportar un sobrecoste, porque claro, como temos ahora, temos que ter unha depuradora último modelo, con ozono, carbón activo, logo temos que ter vixilancias e retés de 24 horas na depuradora, e resulta que, ao final, Augas de Galicia non se fai cargo dese sobrecoste, polo cual, ao final, os veciños de Caldas, aparte de ter un agua que non poden beber, ter un río no que non se poden bañar, pois teñen que pagar máis pola depuración da súa auga, que ao final acaban non bebendo. Bueno, queríamos aproveitar para anunciar que a través de, xa que se está pagando o Plan Umia, sobre todo moitos dos proxectos con fondos europeos a través do Plan FEDER, de feito estas novas actuacións que se acaban de facer están subvencionadas nun 70% polo Plan FEDER, pois queríamos anunciar que vamos a presentar unha pregunta, unha iniciativa no Parlamento Europeo a través da parlamentaria Ana Miranda, que posiblemente a semana que ven pois, se fará efectivo. E o mismo, nos seguimos abogando porque isto é... Seguimos poñendo que é un negocio privado dunha concesionaria hidroeléctrica sobre a saúde dos veciños, xa non só sobre os veciños de Caldas, Cuntis e Moraña, sino entre todos os veciños que viven na Conca de Umia hasta Cambados, non? Nos que botamos un poquinho de falta, maior polo cor político que teñen estes concellos, porque se implica un poquinho na loita contra encoro, porque ao final é un problema que lles afinxe a eles, de feito as medicións que se están facendo en Ponternelas e en Riba de Umia tamén están dando positivos de microcistis. Está claro que alegan que están dentro dos niveis que día OMS, pero hai que recordar que a microcistis é unha bacteria, bueno, non unha bacteria, un tóxico acumulativo, entonces inda que sea pequeno, pois sí que vai ser acumulativo e algo sempre vai quedando no organismo, non? Entonces, pois nos para eliminala completamente, pois propoñemos inmediatamente a apertura de comportas e logo rescate de concesión e desmantelamento do alcohol. Nos non de Benega, no chegou ao Parlamento e xéramos traendo un pouco aquela do lince ibérico. Umia versus lince ibérico, saúde pública versus negocio privado. Esa é a única realidade. É dicir, a saúde pública ou o negocio privado, que é o que prima? O Umia, como un elemento importante do ecosistema fluvial nesta área do noso país, ou o negocio privado? É dicir, estamos como porfían no mesmo. Seguen porfiando nunha cuestión que se fixo mal en un principio, pero seguen metendo cartos públicos. Recursos que podan ir para outras cuestións, seguen se metendo... Sí, logo recorto nos planos concertados claro, do Concello. Por exemplo, no Concello de Caldas, que poñen que pasar a todos igual, que sí, se están recortando os planos concertados que poñen en peligro os servicios sociais dos concellos e se están reduciendo prácticamente nun 50%, sí. Según o que vimos onte do escrito que xa chegou da Xunta, pero a posteriori, ¿no? Porque se ainda se fixera cando empeza o ano, che di conta con isto. Pero como se fai ao final, di, mira, contamos con 105, ao final che dan 50 e logo nos gastamos aquí unha pasta enorme, ¿no? Dende logo a idea é que o BNG dende onde está, desde aquelas instituciones donde este, seguirá dando a batalla con este tema, sí, ¿no? Sí, y ahí sí, estamos, sí, no, y donde, desde logo donde haxa competencias. Y ahí, como ben decía Teresa, dende o Parlamento Galego se está a facer, y como decía Tati, tamén dende o Parlamento Europeo a través de Ana Miranda, que como sabe, bueno, este fin de semana estará aquí con nos no acto que temos programado en Puntiscoa, coa número 1 da candidatura do BNG o Congreso con Olalla e tamén co portavoz do BNG con Guillermo Vázquez. E Ana Miranda acompañarános tamén estará aquí e isto sabemos desde onte e falaremos desta cuestión e faremos unha visitación. Desde onde estemos, desde logo, imos a dar a batalla porque é un problema medioambiental, pero tamén é un problema de saúde pública importante non só para os concellos de Caldas, Cuntis e Moraña, sino tamén para os concellos dos Salnés.